Persoeiros de primeira liña do mundo da política, das finanzas ou da empresa pasarán estes días pola illa da Toxa. O Grove acolle a cuarta edición do Foro La Toja Vínculo Atlántico, cita que foi inaugurada esta tarde polo monarca Felipe VI. Este foro ten vocación ibérica e atlántica e organízase na rexión máis atlántica e occidental do noso país, Galicia, unha comarca con convicción universal. O Camiño de Santiago é un magnífico exemplo de atracción e integración cultural que contribuíu innegablemente a forxar a identidade europea e occidental. Dende a tribuna o rei falou de política internacional, reivindicou a OTAN e que a Unión Europea asuma máis responsabilidades de defensa no escenario xerado pola invasión rusa de Ucraína. De feito, este ano o premio do foro foi concedido ao pobo ucraíno. En cualquier caso, el éxito de la cumbre de la OTAN en Madrid reside en la reafirmación del vínculo atlántico y en la compatibilidad y complementariedad del concepto estratégico de la alianza con la brújula estratégica europea y la autonomía estratégica abierta de la Unión. Debemos ser capaces de preservar esta idea en ambos lados del Atlántico. Antes de Felipe VI interviron Amancio López Seijas, presidente de Hotusa e promotor do evento, e o presidente da Xunta, Alfonso Rueda. En esta isla fantástica, aislada del ruido y de la furia de la actualidad, también tiene esa cualidad, creo que se consolida como un escenario fantástico para lo que venimos a hacer aquí estos 3 días, para hablar y para reflexionar y también para extraer conclusiones. Dende hoxe mesmo ata o sábado pasarán polo escenario o presidente do Partido Popular, Alberto Núñez Feijóo, Mauricio Macri, expresidente da Arxentina, Felipe González e Mariano Rajoy, expresidentes do Goberno de España, Soraya Sáenz de Santamaría, conselleira de Estado, o vicepresidente da Comisión Europea, Josep Borrell, ou os presidentes autonómicos Alfonso Rueda, Juanma Moreno, María Chivite e Ximo Puig. Está previsto que o presidente do Goberno, Pedro Sánchez, interveña na clausura.